Había unha vez, no corazón do bosque máis antigo de Galicia, un paxariño que non era coma os demais. As súas plumas non eran de cores, senón de ouro puro, e brillaban tanto que cando voaba entre os carballos, parecía que un pequeno sol xogaba entre as polas. O seu canto era inda máis fermoso que as súas plumas. Que non escoitaba, esquecía as súas penas e sentía unha paz tan grande que o mundo parecía deterse. Un día, un rei moi rico e moi triste, que vivía nun castelo de pedra fría, escoitou falar del que era ese páxaro para min. Dixo o rei: se teño ese ouro, esa música, nunca máis estarei triste. Mandou aos seus mellores cazadores e tras moitos días lograron atrapalo, levárono ao castelo e encerrárono nunha gaiola de prata adornada con diamantes. O rei ofreceulle as mellores sementes e a auga máis pura, pero o pasariño quedou en silencio. As súas plumas empezaron a murchar e o seu brillo foise apagando ata parecer simple metal oxidado. O rei, desesperado, chamou a unha nena que traballaba na cociña, pois vira que ela choraba ao mirar a gaiola. Dime, pequena, por que non canta o páxaro de ouro? A nena, sen medo, respondeulle: Señor, vostede ten a súa música, pero rouboulle a súa alma. O ouro non serve de nada se non pode reflectir a luz do sol en liberdade. Aquelas palabras tocaron no corazón do rei. Con mans tremebundas abriu a gaiola xunto a venta. O paxariño débil saiu voando cara ao bosque. En canto tocou a primeira pola de carballo e sentiu orballo nas súas ás. As súas plumas volveron brillar máis que nunca. E dende aquela pola, o paxariño regaloulle ao rei a canción máis fermosa que nunca se escoitou. O rei entendeu que a beleza non se pode posuir, só se pode contemplar. E din que dende aquel día as ventás do castelo permaneceron sempre abertas, por se o paxariño quería volver cantar. Porque nada brilla máis que un corazón ceibe.